Pois ata aquí chegamos, claro que sí, a esta festa maravillosa dos de Niño d'Águia, onde están facendo, van queimar as súas olas, esas olas tan maravillosas e tradicionais, co seu barro amarelo, como eles lle chaman, tan único e exclusivo en Europa. Ata aquí viñemos, a ver que pasa. A ver, anda aí. Ahí está. Vamos a ver. Levanta. Falta o viño. Falta o viño, é verdade. Levanta a xarra, esta xarrilla. Sí, señor. Parabéns. Hola, José, ¿qué está pasando aquí en Niño d'Águia? Hola, ¿qué tal, Marina? Pues aquí estamos no fiadeiro, fornada fiadeiro de Niño d'Águia, o sea, estamos recuperando ancestralmente o que eran os fornos antigos de Niño d'Águia, recuperándolos, bueno, facer un simulacro do que se facía antigamente nos nosos antepasados, de facer a fornada cocción deses anos atrás. E, bueno, o que consistía era o tema que cada alfareiro collía un dos forros que vemos aquí, dos que hoxe quedan, vamos, no pueblo de abaixo había outros 3, para a zona do pueblo de abaixo, e a festa que se dedicaba, mentre se cocía nese día, pois era o disfrute desa xente, non? O sea, a cocción era un disfrute despois, durante a cocción, non? Que é o que se chama o fiadeiro, de acordo? Que é o que estamos recuperando desde hai 3 anos hasta hoxe, pois estamos recuperando esta festa ancestra. Cal é a resposta da xente? Imagino que é boísimo. Pois mira, o que estou vendo este ano é unha maravilla, porque non conozo a maior parte da xente, nin a coñezo. Do povo moi pouquiña xente, moita xente foránea, por o que vexo por aquí. O día está nos... Unha carpa maravillosa. A carpa, pois mira, a carpa foi a axuda da festa do ano pasado do povo, que se fai no mes de agosto. Pois a recaudación foi para a carpa esa que estrenamos no agosto do povo. Fenomenal. E agora xa temos para todos os eventos que fagamos por aquí. Ides cocer dentro dun ratiño, non? Efectivamente, a partir das 5 da tarde, que empeza o fiadeiro, pois vamos a prender lume, como vedes este forno que vemos aquí, que está cargado ahora mesmo, cargouse por a mañá, que se chama enfornar, e agora a partir das 5 vamos a prender lume e vamos a facer o que é o simulacro da cocción. Lógicamente non vamos a estar cocendo aquí toda a noite, Claro. porque é unha cocción de 8 horas, 8-9 horas, que é o que consistiría o tema da cocción esta. Bueno, recordemos o do barro amarelo, que é exclusivo, non? Claro, efectivamente. O vosso barro. É o que nos dinamiza a Niño d'Águia. O color daqui de Niño d'Águia son as pedras que están metidas aquí, unha final de cocción, unha primeira cocción que ten, que chamase o bizcochado en castellano, que sería o enxuguitado en galego, que é a primeira cocción, e despois daríamos o que é o mini esmalte, que é o que daría a finalización do color amarelo, que é o que buscamos en teoría que nos quede. Bueno, aquí na leña, como comprenderes, quedanos uns tonos oscuros do que é da llamarada da leña. Claro, lógicamente. Bueno, algo máis que engadir? Xa reemplazamos a xente para o ano que ven? Hombre, por suposto, isto hai que dinamizar un poquinho máis o tema. Espero que a fecha seguinte sea fixa. Eu supoño que apostaremos por o fin de semana que ven, que será o sábado santo, vale? A ver se damos localizado esa fecha exacta para que a xente en sí, en provincia ou a mellor de Galicia, ou ámbito nacional, o que queira vir, lógicamente invitados, pois que sepan unha fecha exacta do evento. Moi ben, ata que nos convirtan en festa de interés cultural. Que te parece? Correctamente ben. Bueno, pois moitísimas grazas. A ti, Moitas grazas. Pois aquí empeza a festa, porque se van a formar xa vimos como nos comentou José, que iban a poñer aí, efectivamente iban a empezar a enfornar e a queimar as pezas. Agustín, vexo aí xa totalmente no teu papel. Pois sí, estamos empezando o papel. O papel, bueno, maravillosa edición outra vez, non? Moi bonita, a verdad que sí. Bueno, falounos o teu fillo, está feito un auténtico profesional, Sí, é que leu que queda, eu xa estou fora de juego, sabes? Bueno. Estou fora de juego, estou aprendendo ainda, pero fora de juego leu que tristemente é o único que queda. Bueno, quen tuvo retuvo, como decía o asunto, pero trátase de, efectivamente, entrar nas novas xeracións, non? Claro, evidentemente, cambiar o sistema, cambiar as formas, cambiar modelos. O noso mundo é un mundo de bohemios, de loucos, de artistas, de nada, pero somos cacharreiros, Xa. Pero a vena artística, non sei, para irnos a nai desa maneira tolénmia, e saínos das maus e da mente, san esas maravillas. Bueno, pois iso é porque non pode morrer, Claro que nunca. Así que, veña, enhoraboa. Moitas gracias. Por ser así. Pasalo ben. Chao.
Hola. Que tal, chicas? Como se pasa aquí en Niño Daguia, Bueno, esta é unha festa preciosa. Estamos aquí cos callos que estaban moi ricos, facendo a fornada, facendo fiadeiro agora á tarde, e todo moi ben, todo creo que demasiado ben. Que sentides vos, chicas xóvenes, cando vides os anos 20, por exemplo? Pois un orgullo hacia o noso pobo, que estamos encantadas de pertencer a isto e formar parte del. É un momento pois moi bonito e moi emocionante de recordar tempos pasados que os nosos avós pois viviron e nós non podemos pois asistir neses momentos. É unha forma moi bonita de recordalo. Seguro que lle botabades unha mau cando estaban cocendo ou facendo as olas. Quen de vos sabe facer traballar o barro? Alguna de vos sabe? Esa Lucía, que Ah, bueno, a Lucía. Lucía é a miña segunda teta. Moi Non é ben. por nada, pero é verdade que sabe. Moi ben. No, famosísima. Claro, é a verdade. Claro que sí. Bueno, ti, contanos algo, que sentides aquí orgullo, non? Moito, moito. De ver esta festa do pobo da miña amiga. De pobo da tua amiga. Así que ves, cada vez veño máis xente nova, Isto está medrando, chicas? Noraboa por pertencer a unha zona tan fermosa e con unha tradición tan importante, que é o mundo do barro. Vale? Moitas grazas. Chao. E moitas gracias a ti. Aquí están en Niño Daguia ensalzando que os fai únicos este barro tan peculiar, dese color único en Europa que todos o velo xa recoñecemos. Pois eles están ensalzando o que lles é propio, eso que, como di Agustín, mamaron.